Estes pés que están a ver chegaron ao mundo da gandería a toda máquina. E fixérono despois de percorrer un camiño que os levou a pasar os seus días onde as vacas de leite. Ola, son Andrea, deixei de traballar nunha farmacia para convertirme en gandeira. Atopámonos no concello de Dumbría. Como cada mañá, a nosa Andrea desprázase en quad dende a casa a zona das vacas. Non é que haxa moita distancia, pero a unha gandeira dilixente como a ela non lle gusta perder o tempo e sempre anda pendente de chegar á moxidura xusto en hora. A explotación chámase Dego SC, explotación de vaca de leite que a día de hoxe, e pese a ter tan só 22 anos, leva adiante Andrea. Non o fai soa, conta tamén coa axuda de seu pai Francisco, outro namorado dos motores. Despois coñecerémolo. Despois da moxidura hai que atender os máis pequechos da casa. Imos aproveitar este momento para coñecer como hai ben pouco Andrea quixo ser gandeira a tempo completo. Pois eu ainda collín a explotación fai un ano como relevo de meu pai, que, bueno, ele ainda me sigue axudando no seu tempo libre. E, bueno, pois eu xunto con o meu pai intento organizar todo o traballo diario e semanal dos empleados e noso. Eu penso que nunha explotación o máis importante é ter todo super organizado, porque senón tu leas co traballo que hai. Non vin antes para aquí porque sempre tiña esa presión na casa de vaite fora de aquí, estudia outra cousa, que era un traballo moi sacrificado de todos os días. E, bueno, eso, eu estudiei outra cousa, técnico en farmacia, traballei un ano e medio deso, gustábame, pero nada como isto. Eu quería estar aquí, a mí gustame isto, eu quería vir para a miña casa, eu quería estar aquí, coa miña familia, coas miñas vaquiñas, eu quería estar aquí. Pero sí, meu pai sí que me dicía que era importante tamén saber o que era estar debaixo dun jefe, coller mundo, como el dicía, saber o que hai por aí arriba para valorar moito máis isto aínda. Criei-me nesto, ao fin e ao cabo. E, bueno, estou máis contenta que dicilo. E agora que estou a frente da explotación quería ampliar os meus estudios. A miña idea en setembro é estudiar o ciclo superior de auxiliar de veterinaria. Penso que este ciclo me pode ser útil para controlar máis o bienestar da vaca e, bueno, pôr en coñecemento todo o que aprenda ali, que seguro que é moito. Eu todos os días a primeira cousa que fago é darlle leite aos becerriños. En canto os becerriños nacen, dáselle leite da nai, que é a toma, bueno, a toma máis importante, dáselle un día e medio. E despois empezamos co leite en polvo. A mí este traballo é o que máis me gusta, os outros detéstano, pero a mí encántame. Cuido os meus cochiños como se foran meus afillados e pa diante. A medrar e listo. Comede, filliños, comede, que ansia viva. E dígolles unha cousa, a estes cuchiños, que así lles chama Andrea, non lles falta de nada, nin de mamar, nin de arte. Sirva de exemplo o mural que lles anda a facer a nosa amiga. Eu penso que a decoración tamén é moi importante nunha granxa. E, además, que estes cuchiños están super contentos de ter así o seu espacio tan bonito. E sempre traballas máis contento tamén tendo as cousas curiosas. Bueno, de pequena sempre me gustou pintar e tal, pero non son boa dibujante, nin moito menos. Decorar isto foi idea miña, e foi cando lle dei a cabeza e dixen, jo, va, por que non o decorar como vaca, que son os que é o que son? Pareceme importante, pero, bueno, máis importante é a higiene, non solamente a bonitura. Nunha explotación, gandeiro e bienestar animal vai unido. Se unha falla, mal vamos. Con respecto á higiene, a cama dos cuchos é cama quente, erva seca, e todos os días renovamos a cama. É unha vez á semana, quitamos todo, limpamos e outra nova ao sitio. A verdade é que isto para eles ten que ser como un hotel de 5 estrellas, é que menos, mira como están. Boa razón ten Andrea, están de maravilla. O mural queda feito. Picasso e os cuchos poden estar orgullosos. Pero non só se lle dá ben pintar a nosa amiga, tamén se lle dá ben conducir bechos tan grandes como mundos. Queren a ver pilotar un carro mesturador. Iso será a volta en Dubra.
De volta na gandería Dego, a explotación de vaca de leite que leva adiante a nosa Andrea. Para que as vacas non lles falte nunca alimento, os campos ao redor da explotación están cheos de millo. Temos a Andrea para explicarnos como é o sistema que permite a maior produtividade destas leiras. Toda esta extensión de millo que vedes aquí tras miña, en setembro, pícase cunha máquina picadora e almacenámoslo entre paredes de silo. A comida de todo o ano para as nosas vacas. Estes mesmos campos que vedes aquí tamén os utilizamos para erva, botamos erva, ensilámola en marzo e abril e logo, desde que metemos a erva, preparamos os campos para o millo, para este millo que vedes aquí. A extensión de millo que temos na nosa granxa de sobre 50 hectáreas, sobre o suficiente para todo o ano, sin necesidade de comprar. De erva temos, bueno, aparte destas leiras, temos outras leiras que quedan a erva todo o ano. O maíz suele recoller a finales de setembro, ven unha empresa de servicios cunha máquina picadora a picalo e transpórtanolo hasta o silo. Agora o que vou facer é coller o carro mezclador e vou cargar maíz. Acompañadesme e sabedes o que é. Vese que aos paxariños tamén lles gusta o silo de millo. Eu iría apartando, que aí ven a Andrea cun aparato que lles gana en tamaño de longo. Vexamos como funciona o becho que tanto lle gusta pilotar a nosa protagonista. Pois isto que manexo é un carro autopropulsado, diante leva unha fresa que xira e carga o maíz, que é o que estamos cargando ahora mesmo, pasa por unha cinta que o transporta ao depósito de atrás, onde se mezcla cos demais forraxes, que ven sendo erva e pienso. Tritúrase e vacíase no comedeiro das vacas. Eu teño moita afición polas máquinas, xa sempre me levou idea desde moi pequeniña, con 4 anos iba con meu pai no trator a todos os lados, e bueno, obviamente, eso é como se o levaras na sangre. Agora que teño 22, pois, encántame estar entre os ferros. Na cabina ten unha pantalla onde marca os quilos que vas cargando. E a maiores ten todos os mandos para cargar, para darlle volta á cinta, para triturar, para descargar, para todo. A min enseñoume meu pai, que é un fanático da maquinaria, para min é o mellor profesor sin duda. E os primeiros días sí que iba con medo porque dicía eu, mi madre, é moito almatroste para min, non sei se me manejarei con el, vou bater en todo, pero bueno, ahora super fácil. Visto desde fora pode parecer difícil manexalo porque é unha máquina a simple vista bastante grande, pero eu como xa estou acostumbrada a manexala, pois para min é fácil. Para min conducir isto ao primeiro era un reto porque sí que sorprende un pouco ver a unha chavala nesto, os homes sempre tendedes a decir que vas, chavalas, non sei que. E para min era un reto e eu a verdade é que me sinto a jefa conducindo, aí xa está. Pois unha vez que a comida está triturada e mezclada, vense á granxa e o carro ten unha comporta, abrimoslla e descargamos a comida diante das vacas, no seu pesebre. Cando a descargo, miro sempre pola ventana que estea descargando ben diante delas, que non a descargue moi separada, e que non descargue moita nun tramo, e noutro tramo pois non descargue nada, por iso vou controlando. As vacas, cando é fresca, bueno, encanta, e veñen todas a correr como tolas ao pesebre. E nunca tivemos problemas ca ración, as vacas encantalle e comen a toda. As vacas quedan mantidas. Nuns minutos estaremos de volta onde Andrea, desta vez para coñecer a Francisco, seu pai, e profundar así no gusto polos motores da nosa amiga. De volta na gandería de Andrea. Imos aproveitar, xa que estamos nunha gandería de vacas de leite, para aprender cousiñas. Imos saber diferenciar as vacas que están dando leite doutras que nos vai levar agora mesmo a ver a nosa Andrea. Veña, vinde! As que lles chaman vacas secas. Non é que sexan tímidas ou parcas en muxidos, non. Vexamos de que vai o conto. Bueno, esta é a granxa das secas, que, bueno, son as que están máis próximas ao parto. O embarazo dunha vaca dura 9 meses, ou 7 meses é cando se seca, e cando as traemos pa aquí é que coman comida diferente, non poden comer comida como unha vaca de leite. O que lle solemos dar ás vacas secas é palla con un pouco de maíz e pienso.
E hai moita xente que pensa que as vacas dan sempre leite, e iso non é así. Unha vaca ten que parir para que dé a leite. Chámase seca o período onde non dá leite, daí o seco. E unha vaca notase que está seca porque xa non ten ubre, as que están máis próximas ao parto si que volven a ter ubre como unha vaca normal cando está dando leite. Normalmente, cada 15 días ven un veterinario e fai un control de reproducción, dime de canto tempo está e faime un listado das que están máis próximas. Este, por exemplo, que é 5911, vai parir dentro de 15 días. As vacas vellas normalmente se paren solas, as novillas sí que as hai que axudar porque ao ser de primeiro parto, pois sempre necesitan unha axuda. Hai que estar porque podes palmar a vaca por non estar. Hai que estar. E o que hai que estar tamén é a moda. Un gandeiro que se valore ha de ter unha funda de móvil fardona como a que ten Andrea. Porque soño cas vacas, sempre estou no medio delas, ou sea que menos ter unha funda de vaca. Xa o ven, a simpatía nunca abandona a Andrea. Imos chegando ao final do día na súa compaña. Pero antes de marchar, Andrea, como boa amante dos ferros e dos motores, quérenos ensinar a súa xoia da coroa. Un coche clásico de colección co que ir dar unha volta coa súa amiga María. Unha das miñas aficións favoritas é pasear no meu E30 clásico, sobre todo no verán, quito-lle a capota e vaise, bueno, que nin Dios. E nada, así de vez en cando tamén facemos quedadas de amigos, quedadas de coches. O tempo que teño xa non será moito, pero eu aproveito da mellor forma posible, para que me rinda ben. Pois así, co vento na faciana, ímonos despedir de Andrea, non sen antes comprobar que a nosa amiga dá por bo o seu cambio da farmacia á granxa. Pois eu o cambio que peguei, penso que foi dos mellores cambios que fixen. Sí que ao principio viña con medo porque, bueno, coller tanta responsabilidade con 21 anos, pois non sei se sería capaz. Eu penso que moito é polo de que o traballo é moi sacrificado, que hai que estar todos os días do ano. Penso que moitos é o que lle teñen medo, pero eu sempre digo, organizándote ben e tendo xente responsable, podes ter vida como noutro traballo calquera. Eu penso que son unha rapaza como a outra calquera, e sí que pode que teña máis responsabilidades, pero bueno, nada que non sea imposible de levar. Bueno, pois nada máis, ata aquí o meu día con vos, espero que vos gustara, e espero sobre todo que aprenderedes a que sí que é posible ser ganadera e ter tempo libre. E nada, chao. Aprendémolo ben, Andrea. Ata vernos. E que o camiño che siga traendo boas cousas.